Informativo local. Televisión de Cerceda. Moi boas tardes, señoras e señores. Estamos ca información na radio e na televisión municipal de Cerceda. Hoxe é mércores, día 26 do mes de novembro, e llesimos a falar de un pleno, porque mañán haberá pleno ordinario, último pleno ordinario deste ano. Falaremos da programación do Nadal que prepara o Concello de Cerceda o máis inmediato o encendido das luces desta fin de semana. Falaremos de un monólogo tamén que esta fin de semana de Leti da Taberna. Tamén a Asociación de Veciños de Queixas volven a programar un viaxe, unha excursión, a grabación do programa Quen anda aí da Televisión de Galicia. Falaremos de novo, recordamos que onte foi o Día Internacional da Eliminación da Violencia contra as Mulleres, recordamos e iremos a ver reportaxes, en este caso, no Colexo O Cruce de Cerceda. Falaremos de renovación do DNI, da Oficina de Rexistro Clave, das axudas á natalidade e do termalismo do inserso. En canto tempo para mañán, iremos perdendo pouco a pouco neste caso o tempo anticiclónico con alternancia de nubes e claros. Como decíamos, na xornada de mañán xoves hai un pleno ordinario, corresponde a pleno ordinario, que sería o último deste ano 2025, o último pleno ordinario. E será mañán xoves a partir das 9 da noite no Salón de Plenos da Casa do Concello, e lembren que, como sempre, se pode ver en directo, escoitar e ver en directo na radio e na televisión de Cerceda, no nosa canle de YouTube TV Cerceda. O orden do día pois é un primeiro punto que será a modificación das ordenanzas fiscais polo enganche da auga e do servicio do sumidoiro. Un segundo punto, a modificación do regulamento do Servicio Público de Saneamento de Augas Residuais, e tamén terá un terceiro punto coa aprobación da conta xeral de o exercicio 2024. A dación de contas de decretos da alcaldía, mocións, rogos e preguntas. O pleno será mañán xoves a partir das 9 da noite. Poderán velo tamén o día seguinte en diferido, e se queren velo en directo poden facelo na nosa canle de YouTube TV Cerceda, e tamén escoitalo en Radio Cerceda en directo, tanto a través da FM como a través da nosa páxina web rtvcerceda.com. Falámosles agora da programación do Nadal que fixo o Concello de Cerceda e que xa comeza este sábado, día 29 de novembro, co encendido das luces, tanto no campo da Feira de Cerceda como no campo da Feira das Nenas da Silva. Será de 6 da tarde a 8, con degustación de filloas incluída en ambas as dúas prazas, en ambos os dous campos da festa. Decirlle que, ademais, no campo da Feira de Cerceda, do encendido que será sobre as 6:30 da tarde, tamén haberá un poboado navideño feito pola artista larachesa Anomar. Tamén se pode apreciar na entrada da Casa do Concello un Belén rústico realizado pola mesma Anomar. E máis adiante, o xoves 18 de decembro, terá lugar a visita de Papá Noel, unha visita de Papá Noel que, como todos os anos, fará primeiro cos máis pequeniños, na escola infantil Os Pillabáns, pero tamén estará no Colexo Cruce, no Colexo Celso Vilio Ferreiro, e Papá Noel tamén irá ao Centro de Día Fogar Residencial de Cerceda e visitará algúns establecementos comerciais de Cerceda. E por último, tamén estará a cabalgata de Reis, que será o día 5 de xaneiro, coa recepción dos Reis Magos. O horario da cabalgata iniciarase ás 4 da tarde con un percorrido polo Concello e logo a recepción oficial a partir das 7:30 no Auditorio Municipal. Paralelamente a todos estes actos tamén haberá maxia, teatro e máis actividades que iremos anunciando a medida que transcurran os días. Máis temas, esta fin de semana, este sábado que ven, día 29, ás 8:30 da tarde no Auditorio Municipal de Cerceda, terá lugar un monólogo de Leti da Taberna, un monólogo chamado Enredada. É gratuito, pero teñen que inscribirse previamente na páxina web do Concello, www.cerceda.org. Leticia Miraz, máis coñecida como Leti da Taberna,
é taberneira de nacemento e sociosanitaria de formación. En maio de 2020 comenzou a subir contidos a TikTok e actualmente acumula dúcias de miles de seguidores nas redes sociais, convertíndose nunha taberneira virtual que utiliza a retranca galega para realizar crítica social. Leti da Taberna trae o seu primeiro monólogo no que explora en ton irónico a nosa relación coas redes sociais. Lembren que este monólogo poden velo gratuitamente en Cerceda, no Auditorio Municipal de Cerceda, este sábado que ven, día 29, a partir das 8:30 da tarde. Mais temas, agora imos a falarlles da Asociación de Veciños de Queixas, que xunto co colaboración do Concello volven a organizar unha viaxe, unha excursión ao programa Quen anda aí, a grabación do programa Quen anda aí da Televisión de Galicia. A Asociación de Veciños de Queixas volven a organizar unha excursión á grabación do programa da Televisión de Galicia Quen anda aí, donde ademais terá como particularidade que será o encendido das luces do programa do Nadal. Vai a ser xa pasado mañán, o venres, día 28, de 2:30 da tarde a 7:30, de 2:30 a 7:30 en Ordes. Hai un autobús que percorrerá o Concello, sairá de Xesteda, polo Calvario, Pau do Lobo, Estación de Queixas e Museo do Moucho para recoller a todos que queiran acudir. Para elo teñen que anotarse previamente. Teñen que anotarse no teléfono ou no WhatsApp 661 65 31 02, 661 65 31 02. Ademais, repartirase agua, froita e chocolatinas durante todo o tempo que dure a grabación. Onde tivo lugar o Día Internacional da Eliminación da Violencia contra as Mulleres e o Concello de Cerceda conmemorou este 25N, Día Internacional da Eliminación da Violencia contra as Mulleres. En concreto, tiñan previsto unha andaina que foi suspendida polo mal tempo, pero que si se fixo foi a lectura dun manifesto diante do Concello que xa tivemos a oportunidade de escoitar e ver onte. Con relación ao Día Mundial da Non Violencia contra as Mulleres, tamén se organizou por parte do Concello para o venres 19 de decembro unha charla informativa sobre violencia sexual e agresións sexuais con alumnos de cuarto da ESO do Colexio O Cruce. O Concello tamén colabora, ademais, coa campaña Pasos Firmes, Pasos Seguros da Mancomunidade cos colexios. Precisamente onte estivemos aí no Colexio Cruce, donde estivemos vendo esa campaña Pasos Firmes, Pasos Seguros, donde tivemos oportunidade tamén onte de escoitar a súa mestre encargada de organizar ali no colexio, en este caso a Yolanda e varios alumnos. Paralelamente, o Colexio Cruce tamén fixo, en este caso, un certamen de lemas contra a violencia contra as mulleres que foi exposto en paneis por todo o recinto educativo. Tivemos a oportunidade de estar cos gañadores deste certamen, con Jeico e con Noemi, que falaron con nós, e tamén falou con nós a concelleira de Benestar, Catrina Queijo, que nos falaba precisamente deste día e das actividades que organiza o Concello. Que foi o que fixeches aí? E que nos, de alguna maneira, nos digas como fixeches. Bueno, eu, pois, como a todos, un pouco busquei ideas e, bueno, este que máis foi o que máis me gustou. Contanos que o que pon aí e que o que representa. Só quero o teu respeto, todo demais sobra, pois, que as mulleres só queren ser respetadas, que o demais... O demais, o dibuixo que representa, unha careta... Unha careta. Que sabes que hoxe se celebra o Día Mundial da Violencia, da non violencia contra as mulleres, da loita contra as mulleres. Como podedes facer vos para loitar contra ela, desde a vosa edade educacional? Demostralo así. Contanos que o que puxeches neste. O que puxen textualmente foi que se miras de preto o machismo vese claro. E para ter en conta algo gráfico con este lema, pois o que fixen foi facer unha lupa na que pois ten sentido. Se pode ampliar a visión. Sí. Por aquí detrás escribín brevemente o significado máis profundo que ten, que pon que o machismo ás veces pode parecer invisible ou pasar por desapercibido, pero cando se analiza a situación con máis detalle ou se ve de máis cerca, pois que todo volvese máis obvio. Bueno, gracias a eso conseguiches un diploma que vemos aquí. Sí, que me acaba de entregar a directora do colexio e pois é así. Bueno, a ti supoño que te dá satisfacción conseguilo, pero máis importa... Non me esperaba. Pero sobre todo o graniño de area que pos con isto, sí. para loitar contra a violencia sobre as mulleres. Sí.
como ves a sociedade neste momento, sobre todo na que a ti te afecta, na túa edade? Como está este tema? Na miña idade sí que é verdade, non eu personalmente o vivo, pero sí que é verdade que sí que existe. E na miña idade é unha das idades nas que pode que máis, pero bueno, eu teño a sorte de que en min non. Pero sabes Sí. que pode existir. Sí, sei que sí que pode O existir. importante que supón a educación para isto, non? Sí, por iso estes son uns exemplos nos que facemos ver que isto é importante e pois que debemos intentar pois paralo algún día. Colaboramos co colexio porque nos parece moi importante o tema da educación, da visibilización e da concienciación. Entonces, todas as actividades que tuvemos que vamos a ter no 25N, dúas delas están enfocadas ao que é o colexio. Dentro deso colaboramos, como podedes ver aí detrás, a través da mancomunidade, colaboramos para que os nenos puideran pois pintar os zapatos. Cada par de zapatos representa unha vítima deste ano. Levamos 38, como xa sabedes, 38 vítimas ás mans da violencia machista. É por ese motivo que nós sempre queremos colaborar co colexio, estar presente, porque consideramos que a educación á hora de darlle aos nenos, os nosos nenos e as nosas nenas, que non vivan o que viviron moitas mulleres no pasado. Non podemos retroceder, non podemos volver ao machismo. Temos que crear un mundo moito mellor, libre de violencias. Entón, nos consideramos que desde o colexio, desde estas edades tempranas, cambiar esas mentalidades é moi importante, e tamén vai a ser moito máis fácil para que o día de mañán poidamos erradicar esta lacra. Como decía, colaboramos con isto a través da mancomunidade e tamén o 19 de decembro teremos unha charla informativa sobre violencias de xénero. Está enfocada a nenos de cuarto da ESO, son edades que son pois máis problemáticas, ou mellor, pero bueno, o que queremos é un pouco que durante as edades tempranas, que pouco a pouco se vayan concienciando e poidamos acabar con isto. Tamén estamos observando, unha vez que viñemos aquí, que tiñan un concurso de lemas, algo tamén moi bonito que fixeron, houbo 2 gañadores, pero teño que dicir que me costa moito decidir cal me gusta máis. Como vos podo decir algunha delas que me chaman a atención, unha delas é "A túa mente é máis corta que a miña roupa", ou incluso "A igualdade florece onde o maltrato desaparece". Son lemas significativos e ao mesmo tempo que ves que os nenos queiras que non, están metidos neste tema, no problema que estamos vivindo actualmente, é o importante darlle ferramentas para que isto desaparezca e non volva a existir o 25N, non teñamos que celebralo, sino reivindicarnos, a unirnos todos e a pelear por esta problemática. Máis temas, falamos agora da renovación do DNI, porque quedan aínda plazas por se alguén quere renovar o DNI en Cerceda. Este próximo mércores 3 de decembro, mércores da próxima semana, se pode renovar o DNI en Cerceda ou o pasaporte si o precisan. Aínda quedan prazas. Para coller unha praza poden facelo na planta baixa do Concello, nas oficinas da Policía Municipal. Así que están a tempo aínda de chamar ou achegarse ao Concello, na planta baixa, na oficina da Policía Local, e, se vostede ten o carné caducado a piques de caducar, pode renovalo en Cerceda sin ter que achegarse a outros lugares, tanto o carné de identidade, o DNI, como o pasaporte. Se pode facer aquí en Cerceda e será a próxima semana, o mércores día 3 de decembro. Un día máis insistimosles na oficina de rexistro clave. O Concello de Cerceda dispón e emite xa credenciais digitais dende fai máis de un ano para relacionarse electrónicamente coas administracións. É dicir, pódese obter a identificación clave, o número clave, para que aquí no Concello de xeito presencial para evitar desplazamentos fora do Concello. Calquera persoa que así o desexe pode obter de xeito presencial e sin desplazarse fora da contorna a identificación clave necesaria para acceder aos servicios digitais e a acreditación da identidade. En este caso se fai nunha oficina do Concello ante un empregado público que verifica a identidade mediante a presentación do DNI e un número de teléfono móvil onde chega a mensaxe SMS de benvida ao sistema. O sistema clave que permite a identificación ante as diferentes administracións.
Tamén estamos nos últimos días para solicitar as axudas á natalidade para aqueles que naceran ao longo deste ano, para aqueles nenos que naceran ao longo deste ano, ou por acollemento ou por adopción tamén. O domingo remata o plazo para poder solicitar esta axuda nesta anualidade. Axudas ao fomento da natalidade e asentamento poboacional do Concello de Cerceda. Son axudas de subvención directa por un pago de 300 euros por neno nacido por acollemento por adopción entre o 1 de novembro de 2024 e o 30 de outubro deste ano. Poden solicitala, se queren, a través da sede electrónica ou presencialmente na planta baixa da Casa do Concello. Tamén está aberto o plazo para o termalismo social do Inserso de cara ao próximo ano. Todos aqueles que queiran ir na primeira das quendas, que sería de febreiro a agosto, teñen de prazo ata o próximo día 4, ata o próximo xoves 4 de decembro. Sería o último día para a primeira quenda. Se queren ir na segunda quenda, que sería de agosto a decembro, teñen de plazo aínda ata o 14 de maio. Lembren que se trata do termalismo social do Inserso para o ano que ven. Son quendas de 10 días que en este caso son con pensión completa e que se poden elixir entre 85 establecementos de termalismo de toda España. Os precios oscilan entre os 300 e os 450 euros dependendo do lugar e o balneario que se escolla. Se queren que lle axuden a tramitalo, poden facelo a través do Concello, dos Servicios Sociais 981 68 60 68. En canto tempo, mañán xoves, Galicia irá perdendo progresivamente a influencia anticiclónica con unha situación na que agardamos ceus anubrados con algún chubasco no extremo norte, mentras que as temperaturas mínimas experimentarán un lixeiro ascenso, mentras que as máximas continuarán sin cambios. Os ventos soprarán de componente sur, frouxos en xeral, moderados no litoral norte. Co tempo rematamos o informativo. Mañán voltamos, saúdos, na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís e na redacción e queñes falou, Manuel Ángel Villa. Desfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.